Barababum, Osmar, Osmar, barababum, Osmar, Osmar. Na cidade do café da mañá, a rebanda de pan non se ten ningún fan. Non leva unha vida de molete, e o pobre queda só no final do paquete. Barababum, Osmar, Osmar, barababum. Osmar, a primeira rebanda do pan de molde. A voz de Vilalmorzo. Cociñando toda a noite. Oh, oh, oh. Dame todas as túas rebandas. Multa por ter a tele demasiado alta. Stevie! Quero nadar nunha cova de osos contigo. Multa por ter a tele demasiado alta e non saber a letra da canción. Stevie, polas sagradas coceduras eslamiadas, multaronte 40 veces só hoxe á tarde. Maldiño, como te atreves? Estou vendo a Jennifer Molétez no único programa de televisión que vexo desde que acabou Migallas de Paixón. A voz do talento. Debería chamarse o programa que engancha. Novas de última hora en Vilalmorzo. Mima, non podo deixar de velo. Aquí remata a nosa programación diaria. Hai que ver que cores tan chulas. Xa debemos máis de 1.200 bolocos e non temos con que pagalo primeiro. Pero que dis? Non che darán un choio moi importante. Dixeches que se arredaba todo o mundo cando pasabas ti. Quedei sen voz e despedíronme. Non teñas medo, Moldiño. Deixa traballar aos profesionais. Uns poucos fareliños crocantes, un tomate valorento e... que máis? Que tal un toque de xeado de avea en pó? A quen non lle gustan os xeados? Oh! Proba isto, farelo. Stevie, arreda dai ese lixo. O que necesito é saber de onde vou sacar os 1.200 bolocos para pagar as multas do señor Max. Necesitas ganar 1.200 bolocos. Inscríbete no concurso A Voz de Vilalmorzo e demóstralles a todos o ben que cantas. Stevie, estás pensando o mesmo que a min? Sí, que debíamos montar un sitio web de citas para tartarugas. O único que hai que facer é buscar alguén coa voz de Fran Chapata e inscribilo no concurso. É doado, problema resolto. Estupendo, hai que celebralo. Stevie, con que fixaches esta beberaxe? Arredemo, xa non falo coa voz que tiña, eu cambiei. E por ese motivo agora vou inscribir o meu amigo Fareludo no concurso A Voz de Vilalmorzo. Xa, claro, eu vou ser finalista do concurso de beleza Miss Vilalmorzo 2019. Non teño un can, son patético e ademais perdín a voz. Desexa que lle traia algunha cousiña máis, señor Osmar? Só un xeado da avea, por favor. Oh. Un xeado da avea, nena. Repito, un xeado da avea, miña rula. Oh. Estás como unha cabra, Osmar. De onde sacaches esa voz? Que lle pasou á que tiñas? Quen crees que és? Fran Chapata? Que tes nesa botella? É o meu segredo, Lucy. Hola, Josie. Estou pensando que os dous podíamos ir xuntos e ir tomar un xeado. Perdoa, que era o que dicías? Que tomemos un xeado, nena. Un xeado xuntos. O meu que sexa de 2 bolas. Osmar! Osmar, Josie, do apartamento 303. Iremos cando remate o concurso A Voz de Vilalmorzo. Hoxe é a final da primeira temporada. É o único que vexo desde que acabou Migallas de Paixón. Despois falamos, de calogo. Segundo os meus cálculos, se gana o concurso conseguirás 1.200 bolocos e mailo corazón do anaco de pan máis cativador da cidade. Iso se lembra a conversa que tivo contigo. Comeza a viaxe, poño rumbo a mar aberto. Que é o que dis, mozo? Se queres derrotar o campión vas ter que mellorar moito, porque así non ganas. Pero quen é o campión? Trilo diante dos fociños, fiuncho.
Xa veredes. Sacos cheos de fariña. Por fin te topo, Karina. Son os mar, señor Max. Como sexa, multa por escangallar a concentración dos outros candidatos. Así que en total tes que pagar 1.600 bolocos. Se non o fas antes do venres, multareite outra vez por pagar tarde. Agora, Stevie, teño que ganar ou se fracaso estou acabado. Ela, Osmar, é Jennifer. En persoa aínda é máis guapa. Está que racha. Se esa baguette me dixese que sí, abriría e sería feliz. Quen é ese? A estrela de migallas de paixón. Debo compararte cun biscoito. És moito máis doce e máis... Os produtores xa elixiron o ganador. Cantas rebandas resesas máis como esta temos que aturar. O meu corazón late xa e non vai parar. Late por ti, por quererte amar. Agora as semifinais. Triunfaches, meu! Hai no que celebrar! Acoucade, nenos, é hora de deitarse. É hora de calar! Farías o favor de repetir iso se non te importa? Tráenos dúas copiñas de anís conxeado de xarope. Como non hai máis xente? Polo visto, Bob, é o único que se decatou de que tiñamos un simulacro de incendio. A alarma que comprei fai tanto ruido como o peido dun rato no espazo. Déxeme a min, señor Max. Ois como berra o teu público, Osmar. Pero se nin sequera saín aí pra lles cantar. Moldiño, neste mundo hai dúas clases de pans. Os que necesitan cantar para arrincar aplausos e os que bailan o tango con rastas na cabeza. Oiches iso? É o son dos meus 1.200 bolocos que xa teño no peto, saco de fariña resesa. Ola, oscilador. Son os mar, señor Max. Como sexa, multa por estar demasiado relaxado a véspera do día que vencen as multas. Pero de que multas fala? Este anaco de torta de cabelo de anxo é a sensación da cidade. Mire que chea de xente o ben ver. Osmar, segundo os meus cálculos, Lady Brioche do apartamento 71 tamén está na final. É moi simpática Lady Brioche, pero nunca será rival pra a vos. En serio, Osmar, daquela non é mellor que reserve a voz, ou mellor aínda o líquido que hai nesa botella para a noite do concurso. Ten razón, Lucy, se tes esta voz de tenor é polo que metín na botella e agora xa non me acordo da fórmula. Hola, Josie. Ímonos mesturar os dous xuntos como leite no café. Os dous xuntiños nunha lata de sardiñas. O teu edulcorante é artificial, pero o meu amor non. O teu edulcorante é artificial, pero o meu amor non. Non. Como sexa!
modo, é picante. Tócache, maldiño. Hoxe por fin deixaremos de ser pobres. Oh! A modo, aínda máis picante. A modo, picante sen xeito. Sei que atoleaches. Jennifer! Como pica! Osmar canta as cancións máis románticas coa súa voz tenra e poderosa. Lady Brioche. En fin, que máis se pode dicir deste pasteliño doce? O inferno dereita eu vou. O inferno dereita eu vou. Auga! Auga! Necesito auga! Esqueza a botella, Osmar. A maxia non estaba nela, tela dentro de ti. Ti podes. Canta a canción. Corazón de manteiga, canto te quero. Non lles gustou. Perdín a voz e por riba non teño nin idea de como imos pagar as multas. Cala, que estou vendo o único programa que me gusta desde que rematou Migallas de Paixón. Se conservase a voz, podería recuperar o choio que tiña antes. ¡Claro! Barababum, Osmar, Osmar, barababum, Osmar, Osmar. Na cidade do café da mañá, a rebanda de pan non se ten ningún fan. Non leva unha vida de molete, é o pobre que dá só no final do paquete. Barababum, Osmar, Osmar, barababum, Osmar, Osmar, barababum.